Que tal? Moi boas tardes. O Goberno pacta unilateralmente con Cataluña un novo modelo de financiamento. A comunidade recibirá 4.700 millóns máis. O anuncio fixo o líder de Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, condenado tras o referendo ilegal do 1 de outubro. Foi despois de reunirse con Pedro Sánchez, a imaxe do día en España. Esta. Os detalles vai nos ofrecer mañá a ministra de Facenda, pero Junqueras xa confirmou que se rompe o pacto de reequilibrio territorial que ten o actual modelo. Si Cataluña es la tercera en aportar, también sea la tercera en recibir. El conjunto del arco mediterráneo ha estado muy infrafinanciado. Alfonso Rueda lamenta que Pedro Sánchez sele este pacto unilateral cos independentistas e asegura que non vai consentir que Galicia saia prexudicada na repartición de cartos. Al presidente del gobierno le da exactamente igual, una cesión más al chantaje permanente al que está sometido, y el problema es que las consecuencias las sufrimos el resto y las sufre Galicia. O Goberno traballa no envío de tropas españolas de paz a Ucraína e a Palestina, pero para facelo necesita a aprobación do Congreso e polo de agora, unha vez máis, non ten os apoios. Queremos estar, como he dicho antes, en Ucrania. Y tampoco olvidamos, lógicamente, a Palestina y a la Franja de Gaza. España debe participar activamente en la reconstrucción de esa esperanza en Palestina. Donald Trump cree que a intervención en Venezuela pode durar anos. Comprométese a reconstruir o país de maneira rendible, di que baixarán os prezos e que lles darán cartos a Venezuela que o necesita desesperadamente. Delcy Rodríguez defende as relacións comerciais con Washington. A empresa enerxética Moeve, a antiga Cepsa, e a portuguesa Galp acordan un principio que pode levar no futuro á súa fusión. Polo momento crean dúas plataformas, unha de gasolineiras e outra para refinar petróleo. Ese é un primeiro paso que, segundo os expertos, non se vai traducir nun abaratamento das gasolinas, pero sí vai mellorar o servizo nas estacións e tamén potenciará a investigación para dar con novos combustibles. Agricultores de toda Europa movilízanse contra o acordo comercial da Unión Europea e o Mercosur. En Francia vímolos cos tractores en lugares moi emblemáticos de París. Mesmo chegaron ata a Asamblea Nacional e apuparon a presidenta da Cámara. Non son as únicas protestas. Tamén bloquearon estradas e fronteiras en Alemaña, en Grecia ou aquí en España. No Porto de Tarragona, por exemplo, case 100 de tractores cortaron o acceso a esta infraestructura. Conan o Bárbaro, por un puñado de dólares, A cola do escorpión, son clásicos do cine de acción e de aventuras de Hollywood que seguro que todos recordan. O que se cadra non saben é que no elenco participou un actor vigués, Luis Barbó, que faleceu hai 25 anos. Neste telexornal Mediodía recordaremos a carreira deste grande eterno secundario, con máis de 150 títulos. Os parques infantís ou as pistas de skate son lugares onde adoitan producirse accidentes entre a cativada, algúns deles con consecuencias graves, como por exemplo a perda dun dente. Pois ben, saiban que se esa peza é definitiva non xa de leite, pode e debe reimplantarse. Iso sí, non hai tempo que perder. Todos os detalles nuns intres neste informativo. Nos deportes, despois da goleada do Barça ao Athletic Club, que os clasifica para a final da Supercopa, hoxe a quenda dos outros dous. Unha nova rivalidade para Xavi Alonso no derbi que se xoga en Arabia Saudita. Un Real Madrid Atlético sen Mbappé e cos de Simeone querendo remendar os últimos resultados en Liga. No tempo notamos os efectos da borrasca Goretti, que deixa moito vento, sobre todo nesas zonas que están expostas á costa. Hai un temporal de vento e de ondas no litoral da Coruña e tamén no norte, en Lugo. As chuvias nas próximas horas tamén van ser importantes, sobre todo no interior de Pontevedra.
Pedro Sánchez reuniuse esta mañá na Moncloa co líder de Esquerra Republicana, con Oriol Junqueras, e pechou con el un acordo para mellorar o financiamento de Cataluña. É un acordo que tamén vai afectar ao resto das comunidades autónomas, pero do que o Goberno aínda non deu ningún detalle. A ministra de Facenda non comparece ata mañá. Xosé Manuel. Sí, Marta, como te dis, haberá que agardar ata mañá para coñecer as valoracións do Goberno. Está previsto que María Jesús Montero explique a reforma do financiamento autonómico. Hoxe temos que quedarnos co que dixo Oriol Junqueras, o líder de Esquerra Republicana. Despois de algo máis dunha hora de reunión con Sánchez, Junqueras, a saída da Moncloa, explicou os termos do acordo. O financiamento singular para Cataluña vai permitir recibir, se se aproba no Congreso, preto de 5.000 millóns de euros extras. Un bo acordo, dixo Junqueras, e engadiu que todos gañan e ninguén perde. Con todo, o Goberno non consegue aínda o apoio de Esquerra para os presupostos, xa que nesta reunión o que non houbo foi acordo para que Cataluña recaude e xestione o IRPF. Era unha das condicións dos independentistas para empezar a negociar os presupostos xerais do Estado. Non se dan as condicións, rematou Junqueras. Uno de los gobiernos más estables, más longevos del continente. Sánchez presume de estabilidade, pero certo é que a legislatura atravesa un momento delicado. En estos momentos no se dan las condiciones para que haya presupuestos. O Goberno non ten votos para aprobar uns novos presupostos, pero tenta chegar posturas con Esquerra Republicana a través do financiamento autonómico. Sánchez e Junqueras reuníronse por primeira vez na Moncloa e pecharon un acordo, 4.700 millóns extra para Cataluña. Es un buen acuerdo, insisto, en el que nadie pierde y en el que todo el mundo gana. Cumpriríase co chamado principio de ordinalidade. Se Cataluña é a terceira en aportar a Caixa Común, sería agora a terceira en recibir do Estado. Como afecta isto ao resto de comunidades, explicará o este venres a ministra de Facenda. Yo creo que hay que ser valientes. La vicepresidenta primera del Gobierno y ministra de Hacienda va a hacer una propuesta. O presidente da Generalitat, o socialista Salvador Illa, buenas noticias. Soalle a boas noticias, pero non quere anticipar acontecementos porque todo depende de que se aprobe no Congreso. No comptarà amb els vots de Junts. E ali Junts xa dixo que votará en contra de todo o que non sexa un concerto económico ao estilo do País Vasco. Por esta razón, o presidente de Castela Mancha non toma en serio o anuncio. Yo creo que el propio Gobierno no confía en que salga adelante, simple y llanamente estamos hablando por hablar. Tamén o PP criticou o encontro do presidente con Junqueras. Es la foto, como llamaríamos, de la desesperación de un presidente negociando la poca vida política que le queda. Insisten os populares en que a reforma do financiamento autonómico non pode negociarse de xeito bilateral, senón que ten que facerse entre todas as comunidades. E o presidente da Xunta asegura que este acordo para Cataluña prexudica a Galicia e tamén precisamente ao resto de comunidades. Alfonso Rueda acusa a Pedro Sánchez de ceder ás chantaxes dos independentistas. Se rompe el principio de solidaridad, de equilibrio territorial, de igualdad en la prestación de los servicios públicos en todo nuestro país, en toda nuestra nación. Pero bueno, al presidente del Gobierno le da exactamente igual. Una cesión más al chantaje permanente al que está sometido. Y el problema es que las consecuencias las sufrimos el resto y las sufre Galicia. Donald Trump asegura que a intervención dos Estados Unidos en Venezuela pode durar anos e adianta que este país vai comprar os produtos únicamente estadounidenses grazas aos ingresos que vai obter do petróleo. Di que baixarán os prezos e que lles darán cartos para reconstruir o país. Foi nunha entrevista ao New York Times. Argemino. Paso a paso, Estados Unidos desvela os seus plans para Venezuela. A Casa Branca forzará ao réxime chavista con presión militar a entregarlle o seu petróleo sancionado para vendelo a prezo de mercado por un período indefinido. Venezuela comprará todo o disolvente e outros produtos a Estados Unidos, que desenvolverá a infraestructura enerxética do país para achandar o terreo ao desembarco de petroleiras estadounidenses no futuro. Trump di que non se fía dos líderes chavistas Delcy Rodríguez e Diosdado Cabello. Por outra banda, Donald Trump rebaixa as súas ameazas a Colombia. En presenza de xornalistas de The New York Times, Trump falou co seu homólogo colombiano Gustavo Petro, limaron as perezas e acordaron reunirse na Casa Branca. Só o tempo dirá, asegurou Donald Trump, canto vai durar a supervisión directa do seu goberno sobre unha Venezuela na que a nova presidenta Delcy Rodríguez abre a porta a colaborar coa administración estadounidense.
Venezuela está abierta a relaciones energéticas donde todas las partes estén beneficiadas. Pero Trump non acaba de fiarse de Delcy Rodríguez a quen María Corina Machado lle nega a legitimidade. Machado reiterou que existe un presidente electo, Edmundo González. Asegura que a transición é irreversible e exixe a liberación dos presos políticos. Y eso es lo primero que tiene que pasar en las próximas horas. Unha transición a que axudará a España, dixo Pedro Sánchez, que se volveu referir á situación en Venezuela. La respuesta a la ilegitimidad no puede ser cometer una ilegalidad. Mentres, a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, criticou a falta de contundencia do goberno español e de Europa. O que vemos é que hai unha subordinación moi clara e moi directa ao que están dicindo pois os Estados Unidos e, desde logo, nos pediríamos máis contundencia. Para o Partido Popular, todo o que fai o goberno con Venezuela cheira a corrupción. Bendodo lembrou o rescate da compañía aérea Plus Ultra. Venezuela está mejor sin Maduro, que Rusia estaría mejor sin Putin y que España estaría mejor sin Sánchez. Pediron a comparecencia de Sánchez no Congreso para explicar as xestións que está a facer na crise venezolana e tamén sobre os casos de corrupción. En Cuba percíbense xa as consecuencias do corte de subministración de cru dos Estados Unidos. Ata agora a illa resistía co petróleo que chegaba dende Venezuela, pero Donald Trump xa avanzou que non está polo labor de atender as necesidades enerxéticas cubanas. O país está a sufrir apagamentos de forma reiterada. Sen o apoio venezolano, Trump considera que Cuba vai a fundir. Ademais, os Estados Unidos teñen a vista posta noutro lugar, Groenlandia. A administración norteamericana admite que analiza varias opcións neste momento, pero non descarta a posibilidade da vía militar. Ante esa ameaza, os ministros de Exteriores de Francia, Alemanha e Polonia reuníanse para consensuar unha resposta europea. Dinamarca empraza a unha reunión con Marco Rubio, o secretario de Estado dos Estados Unidos, para coñecer de primeira man as intencións que teñen os americanos sobre un territorio no que nestes momentos se les toman as decisións. En España, Pedro Sánchez tenta tomar a iniciativa cunha proposta, a de enviar tropas á reconstrución de Ucraína e Palestina tras os conflitos en ambos territorios. A misión de paz necesita do apoio do Congreso e polo de agora o presidente non ten nin o dos socios parlamentarios nin o do PP. Pedro Sánchez insiste no seu compromiso de enviar tropas a Ucraína cando se aprobe un plan de paz. Si España ha mandado tropas de paz a otras muchas latitudes geográficas lejanas de nuestro país, ¿cómo no vamos a mandar tropas de paz a Ucrania, a un país europeo? Tenemos que participar activamente en el diseño y en la implementación de esa arquitectura de seguridad. Para facelo precisa apoios no Congreso. Podemos xa rexeitou esta opción. Que las Fuerzas Armadas no están para hacerle la seguridad privada a Donald Trump. No están para que Estados Unidos pueda sacar las tierras raras con total tranquilidad después del alto al fuego. E os socios de goberno de Sumar aceptarían se se fai baixo un mandato das Nacións Unidas. Pero polo momento o plan de paz está sen pechar. Una de las cosas que respeta siempre la legalidad internacional es el envío de tropas a petición del propio país. En ese sentido, no se necesita ya un mandato de las Naciones Unidas. O Partido Popular tampouco se compromete a tate los detalles da misión. Parece ser que lo ha vinculado a que exista la paz, que nos digan cuáles son los acuerdos de paz y cuáles son las condiciones de la misión. En ese caso es cuando el Partido Popular se podrá pronunciar. E mentres aínda non hai un plan pechado para Ucraína, Pedro Sánchez xa abriu a porta a enviar tropas de paz tamén a Franxa de Gaza. En Navarra, a presidenta socialista María Chivite fai a primeira gran remodelación de goberno dende 2019. Cesou o seu vicepresidente primeiro, Félix Tavera, e a consellera do Interior, Amparo López. Eran dous pesos pesados do seu executivo. Como vicepresidente nomeará agora a Javier Remírez, un veterano dirixente socialista que formou parte do equipo de Santos Cerdán cando era secretario de organización do PSOE. Nosotros no podemos aceptar que el sector agrario europeo sea moneda de cambio para un tratado internacional. Este no es un movimiento político, es un movimiento para el sector rural y para el sector primario, porque sin agricultura los pueblos se hunden.
Os tractores irromperon hoxe no centro de París e de Berlín. O campo está en guerra contra o inminente acordo comercial que vai asinar a Unión Europea co Mercosur. Agricultores e gandeiros din que rematará co seu medio de vida. Dúcias de tractores chegaron ata os monumentos máis emblemáticos de París. Opóñense así ao inminente acordo entre a Unión Europea e o Mercosur. Din que a creación deste espazo de libre comercio será moi prexudicial para os gandeiros e agricultores europeos. O Mercosur vai abrir as portas á mercancía estranxeira que vai abrir, que vai ser unha competencia completamente desleal para os nosos propios produtos. En Cataluña cortaron o paso fronteirizo con Francia e outras estradas en protesta a un tratado que din permitirá a entrada de produtos cunha normativa máis laxa. Entrarán a precios muy bajos por las condiciones de libre comercio, pero además sin cumplir los estándares de calidad, los estándares de seguridad alimentaria. Que los gobiernos, de una vez, se sienten a hablar con nosotros y ayuden al campo y a los agricultores, porque lo están matando. Y esto puede ser el remate definitivo. Demandan políticas máis favorables pro sector primario nun escenario tamén de recortes previstos na próxima PAC. Está siendo una política completamente hipócrita de la Unión Europea y fallida, ya que no está cumpliendo con su función principal, que es la producción de alimentos y el mantenimiento del sector primario. En Ourense, tras 10 días de protestas, representantes de labregos da provincia reuníronse co delegado do Goberno. Creemos que foi unha reunión frutífera de traballo e que se estableceron canles de comunicación, compromisos. Din que estarán diante da subdelegación do Goberno e da Xunta polo menos ata o luns, cando está previsto que se asine o tratado co Mercosur. Ademais, piden o cumprimento efectivo da Lei da Cadea Alimentaria que garante prezos xustos e a vacunación fronte a dermatosis nodular. E estamos a 2 días dunha cita clave para os socialistas de Galicia, a celebración do Comité Nacional este sábado en Santiago, que reaviva voces críticas ante as denuncias internas por acoso. Exixen explicacións por parte da dirección do PSDG. As denuncias de acoso sexual e laboral que afectan a varios cargos do Partido Socialista de Galicia desatou unha crise interna dentro da formación. Hai voces que apuntan á dirección do PSDG. Creo que é importante reflexionar, é importante mirar dentro, pero tamén mirar fora, non? E mirar como todo este asunto nos está afectando ao Partido Socialista en xeral, pero sobre todo neste caso concreto ao Partido Socialista de Galicia, non? Mais cando foi o secretario xeral el mesmo que admitiu que coñecía estas denuncias. O Comité Nacional reúnese este sábado para tratar asuntos orgánicos, pero a resposta do partido aos casos de acoso estará tamén sobre a mesa. El debate se dará allí, que es donde se tiene que dar, en el máximo órgano del partido entre congresos, y tendremos ocasión de hablar, ¿no? Inés Rei apoia, aínda que non asinou, o segundo manifesto que suscribe medio cento de militantes feministas que exixen que se convoque a Conferencia de Igualdade do PSOE. Piden unha rectificación nas políticas do partido. O que sexa a defensa da igualdade do feminismo, pois evidentemente estou a favor. Dende o PSOE defenden as medidas adoptadas. El Partido Socialista lo ha hecho muy bien, lo ha hecho correctamente, lo ha hecho con agilidad. Tenemos un protocolo que se está aplicando. Pero hai voces que piden dar un paso máis. Todo o que podamos desde o Partido Socialista sentarnos, dialogar, falar e mirar ao futuro con normalidade, intentando arranxar todas estas situacións, é bo. Entre as asinantes do manifesto está a que fora secretaria de Igualdade do PSDG, Silvia Fraga, que dimitiu tras a denuncia de acoso sexual contra o expresidente da Deputación de Lugo. As nosas propostas e a rectificación Goberno e Igrexa chegan a un acordo para a reparación e recoñecemento das vítimas de abusos sexuais. As indemnizacións económicas irán a cargo da Igrexa se a vítima xa non pode acudir á vía xudicial por prescripción ou falecemento. Vai ser o defensor do pobo quen estude cada caso. As medidas de reparación terán unha vixencia dun ano que se poderá prorrogar outro máis se as partes así o acordan. Para saldar una deuda histórica, moral, que teníamos con las víctimas de abusos en el seno de la Iglesia. Y ahora damos este tercer paso, que es ampliar las posibilidades de nuestra propuesta de reparación con esta nueva vía que supone la colaboración del defensor del pueblo. UGT vai asinar co Goberno o acordo da suba do 3,1% do salario mínimo interprofesional, pero critica que o Ministerio manteña que este salario tribute no IRPF. Ademais, o sindicato exíxelle ao Executivo que implante xa o control de rexistro horario.
Las organizaciones sindicales no vamos a continuar firmando acuerdos con el Gobierno de España si no cumple. Y por tanto tienen que cumplir de manera inmediata, pongamos un sistema de control horario fiable, digitalizado, no lo vamos a poner en papel ahora. Aquí en Galicia tamén temos reaccións a esa suba do salario mínimo que negocian goberno e sindicatos. Na Xunta fan un chamamento ao Executivo para que busque o consenso tamén cos empresarios. E a patronal galega está en liña coa COE. Din que non se opoñen a que suba o salario mínimo interprofesional, pero din que ten que ser dunha forma máis moderada para non prexudicar as empresas. Llevamos en estos últimos años unos incrementos cercanos al 40 y tantos %, ¿no? O más del 40%. Por lo tanto, creo que en esa línea nosotros estamos en que hay que subir, pero de una manera muy moderada, tal como se ha hecho con los funcionarios públicos. Bueno, eu non podería chamar mesa de diálogo social aquela na que se pon en riba da mesa unha proposta e se os representantes dos empresarios ou dos traballadores non amosan o seu consenso, pois directamente se impón, que é o que ven pasando a nivel estatal, pois nos últimos tempos. Hai grandes movementos no sector enerxético en España. A Moeve, a antiga Cepsa, anuncia un acordo coa portuguesa Galp para camiñar posiblemente no futuro cara a unha fusión. Xuntas van rivalizar con Repsol porque queren formar o segundo grupo da península con 3.500 gasolineiras. Non se prevé que a competencia provoque directamente unha baixada de prezos que repercuta favorablemente no consumidor. Repsol, como nesta rúa de Vigo, terá un gran rival en fronte. Moeve e Galp xuntas teñen o 15% do mercado en España, fronte ao 25% de Repsol. Cando dúas compañías con tanto volumen de negocios se xuntan, ao final o que fan é invertir, non? Invertir en mellores estacións de servizo, invertir en ampliar capacidade, en puntos de recarga, en outras liñas industriais como hidróxeno verde ou outro tipo de solucións enerxéticas e innovación, pero directamente a prezo o máis probable que non vai a baixar, senón que se manterá dunha forma similar. A competencia entre os dous grandes monstruos pois pode beneficiar os descontos, non os precios en monolito. Principalmente pode mellorar os descontos os clientes fiéis de cada marca, porque ao final vai haber unha competencia, como vai en outros mercados, tipo telefonía. Bienvenido sea siempre que después eso repercuta sobre tanto los ciudadanos como las empresas, ¿no? A nova Moeve Galp sumará 3.500 gasolineiras en España e Portugal. Estas de Vigo son rivais, pero dos mesmos donos. Son as marcas as que gobernan os prezos. É unha experiencia propia que che pode dicir que non houve moita variación na competencia dependendo do movimento das marcas. A verdad, o resultado final o que o cliente só ten naturalizado que ao final o precio mantense máis ou menos e que non hai competencia agresiva entre as marcas. Moeve e Galp tamén unirán as súas refinerías e a produción de novos combustibles, pero non en cambio a división de renovables. Hoxe falase moito, seguro, entre outras cousas, pero do tempo, do mal tempo, desa borrasca Goretti que chega curta pero intensa a Galicia, sobre todo en forma de fortes refachos de vento e tamén complicacións no mar. Pero que máis notamos de Goretti e ata cando estará en Galicia? Bueno, pois falamos sobre iso, sobre eses detalles desde aquí, en directo, desde Valdoviño, nuns minutos. Despois de varias informacións máis, aproximadamente vémonos en 600 segundos. Pois sí, vémonos de seguido, Sabela. Hoxe tiveron que armarse de paciencia os viaxeiros que querían conseguir un billete de tren con descontos, os que anunciaba Renfe. Non era doado collelos a primeira hora e había que agardar máis de 20 minutos para acceder a eles. Esa campaña lanza billetes dende os 7 aos 15 euros. O máis barato que atopamos dende Galicia era Xoel a 29 euros e xa estaba previamente a ese prezo, previamente a que se lanzase esta campaña. Sí, Marta, a misión prácticamente imposible de facerse esta mañá cun deses billetes e máis se a estación de orixe e destino estaban na nosa comunidade. Moitos pasaxeiros durante esta mañá intentaron facerse cun deses billetes, aqueles que coñecían esta campaña, porque tamén é certo que moitos viaxeiros aínda non eran coñecedores desta campaña que comeza hoxe e que previsiblemente se vai alongar ata o vindeiro 18 de xaneiro. Vímolo durante esta mañá ringleiras que tamén se trasladaron á páxina
web de Renfe. De feito, aínda desta hora resulta complicado intentar facerse cun billete, malia que tampouco é doado conseguir billetes que non teñan eses descontos. Pasaxeiros que intentan facerse con esta medida para aliviar a súa situación daqueles, sobre todo, que viaxan de xeito recorrente. Como dicimos, unha campaña de descontos que vai a ofrecerse tanto nos servizos de AVE como AVE Internacional, Euromed, Intercity ou Alvia en destinos de toda a rede nacional. Primeiro día de descontos nos billetes de Renfe. Buscamos unha viaxe a Madrid desde varias estacións galegas. Marcamos as datas e póñennos en lista da garda, pero non era doado conseguilos á primeira. Lo que pasa es que no es intuitiva, o sea, la página no es muy intuitiva porque además como que te redirige a mucha publicidad. Me puse nerviosa e pensei non encontraba reserva e volvínos comprar, ou seja, que máis caros. Iso na aplicación onde tamén había que agardar, pero ia máis rápido. Pasada case unha hora conseguimos facer a reserva. O máis barato desde Galicia é a 29 euros. Galicia estamos ao final, vamos, dos viaxes máis caros. Os que viaxamos en tren permanentemente de viaxes medios e longos é carísimos. Se facemos a busca desde outro punto de España, se atopamos os billetes a 7 e a 15 euros da campaña. Se vengo a preguntar por outra cosa que tiene Renfe, pero desa campaña ni idea. Pois ainda non a vimos, pois temos que vela, porque habrá que aproveitala, a ver se tamén nos hai pede que a Madrid. A pé de plataforma, a maioría hoxe aínda viaxaban sen desconto. Sale más o menos 96 euros. Pues creo que vale como unos 100. Yo ya había comprado todo anticipado y realmente no sabía que esto iba a pasar. Sí, me parece bien porque están bastante caros. A campaña comeza hoxe e durará ata o día 18. Os trens de alta velocidade en Andalucía sufren atrasos por un novo roubo de cable. Aféctalles as conexións de longa e media distancia que circulan entre a estación de Córdoba e a de Guadajoz, en Sevilla. Os trens teñen que ir a menor velocidade no treito afectado e isto provoca demoras arredor dos 35 minutos. Temos xa balance da DXT de 2025 do tráfico por estradas. 1.119 persoas perderon a vida nas estradas españolas, pero isto é un 3% menos que o ano anterior. E, ademais, este dato positivo no sentido de que se reduce a mortalidade é aínda mellor e máis positivo precisamente porque aumentaron os desprazamentos, aumentou a mobilidade con máis de 478 millóns de desprazamentos, un 3% máis que en 2024. Os datos de o ministro do Interior tamén confirmou que tráfico non vai multar de momento se non levamos as balizas V16. Van darnos un período de adaptación. Tanto la Guardia Civil como el resto de las policías de tráfico serán flexibles y primarán la información sobre la sanción durante un periodo razonable de tiempo. Nuestro objetivo, evidentemente, no es sancionador o recaudatorio. A información de sucesos abrímola con incendio moi aparatoso en Huesca que obrigou a desaloxar un gran bloque de vivendas nunha poboación de montaña. A alerta saltaba alrededor das 9:30 desta mañá cando empezou a saír fume dun tellado. O illante da cuberta fixo que o lume se estendese rapidamente por 6 apartamentos do último piso. Por sorte, ningún dos 15 ocupantes do inmoble quedou ferido. Mentres neste hemisferio temos frío, fíxense, en Australia están en alerta por vaga de calor, afecta ao sueste do país. Nos últimos días chegaron aos 40 graus, a partir de hoxe esperan superar os 45 graus. Isto dispara o risco de incendios forestais. De feito, xa hai varios activos, o máis grande arrasou máis de 1000 hectáreas. Aquí en Galicia a Garda Civil investiga un home de 81 anos por disparar contra unha vaca do seu veciño que pacía nunha leira preto da súa vivenda, en Baiona. Usou unha escopeta de perdigóns para que non tiña permiso. Foi nesta parroquia de Sabarís, no concello de Baiona, máis concretamente no lugar de Viso de Calvos. Os axentes da Garda Civil foron requeridos por unha liorta entre dous homes. O motivo da lea explicáronllela ao chegar ao domicilio. Vecino y propietario del inmueble había disparado con una escopeta de aire comprimido, de balines, de las llamadas de balines, a un ganado, a unas vacas que estaban en una finca anexa a su vivienda.
Segundo o relato do propietario dos animais, o investigado é un home de 81 anos que o día anterior xa lles disparara as súas vacas, unha mesmo estaba preñada. E como un animal presentaba diversas heridas producidas por disparos dese arma. Concretamente 4 impactos de balines que tenía el animal. A arma en unha carabina de aire comprimido que non estaba dada de alta no rexistro municipal do Concello de Bayona. Simplemente necesita una tarjeta de armas expedida por los ayuntamientos, la cual fue intervenida por nosotros. Os homes, o propietario das vacas e o que disparou os animais denunciáronse mutuamente, presentaron parte de lesións que se fixeron supostamente no forcexo. Decía que le molestaba el olor que desprendían los animales. Parece ser que ya tenían una rencilla anterior por estos hechos. O veciño que fixo os disparos terá que prestar declaración cando o xulgado determine enfrontase a máis unha posible sanción por non ter en regra a arma. E atendan o anuncio, cando menos curioso, que colgou nas súas redes sociais a Policía Local do Concello coruñés de Brión. Buscan o propietario de 5 galiñas, supostamente roubadas. Apareceron no interior dun coche tamén roubado. Se a algún veciño da comarca da Maía lle faltan 5 galiñas, igual non as comeu un raposo e debería pasar polas dependencias da Policía Local de Brión. Eu non son, no, seguro, vamos. E é que desde hai uns días está colgado este anuncio nunha das súas redes sociais. Buscan o propietario dunhas galiñas que apareceron no interior dun coche roubado. E sabe Dios ao mellor onde viño o coche, claro. Pois a ver, se teño suerte as galiñas e encontran o dono. Como están a min para a casa que non teño ningunha? As galiñas están ben protexidas nalgún lugar habilitado pola Policía Local mentres non aparecen os propietarios. Non sei o que van a facer con elas. Levarán para a súa casa e poñen os ovos peles. A noticia correu como a pólvora e está sendo motivo de moita mofa. Eu botei a risada porque, claro, é para rirse, Me dio un poquito la risa, pero bueno, yo qué sé. Se tuviera matrícula como os coches, se vería como aparecía o dono. También es cierto que últimamente los huevos están muy caros y entiendo que alguien puede pensar que robar gallinas puede ser un negocio bastante rentable. Fora bromas, o certo é que nas últimas semanas producíronse roubos pola zona que teñen en alerta os veciños. Cuidado que isto está se poñendo moi mal, as cousas como son. Está se poñendo moi mal porque están entrando pero en todos os sitios, é que hoxe en día valelle todo. Non é solamente as galiñas, é que lle sirve todo, porque aquí xa entraron en 2 casas. A chuvia e a neve volven a Galicia da man da borrasca Goretti. Agora nótase o temporal, sobre todo no mar. Toda a costa de Lugo e da Coruña está en aviso laranxa. Sabela. Ai sí, Marta, esta nova borrasca é a quinta con nome propio no que vai de tempada. Antes foi Francis, agora está Goretti, que está entrando polo noroeste da provincia da Coruña e que se está a instalar en forma de fortes refachos de vento, refachos que estamos sentindo dende primeira hora da mañá. Aquí, como aumentan, estamos en Valdoviño, tamén as ondas no mar que poden superar os 6 metros de altura. Tamén vai chover máis intensamente en principio pola tarde. Está chovendo xa, de feito, aquí en moitas outras partes, pero que se espera que aumenten esas precipitacións. E mañá a previsión é que empeore o tempo, é un tempo de inverno, un tempo de xaneiro, un tempo que é habitual para estas datas do ano, pero un tempo no que se recomenda, entre outras cousas, non achegarse demais ao litoral nin ás zonas perigosas onde pode ser, por exemplo, os Cantís, porque ademais de bonito para a foto, de fermoso, o temporal pode ser, e de feito, perigoso. Grazas, Abela, ponte xa a cuberto. O mal tempo que lle afecta, por certo, tamén o transporte aéreo, sobre todo ese vento, a intensa néboa tamén complicaba as aterraxes en Vigo e en Santiago. Alejandro, a primeira hora desta mañá había problemas? Sí, en concreto afectou o voo que tiña que aterrar ás 9:45 aquí en Vigo procedente de Madrid, pero debido a mesta néboa que había sobre o aeroporto a esa hora non puido facelo. Habitualmente os voos son desviados a Santiago de Compostela, pero ali tampouco puido aterrar debido ás condicións meteorolóxicas. Finalmente sí que o fixo na terminal de Alvedro, na cidade da Coruña. Ante esta situación, a aerolínea fretou varios autobuses, primeiro para levar os pasaxeiros que iban a facer a viaxe a inversa de Vigo a Madrid e tamén para traer a eses pasaxeiros que finalmente aterraron na cidade herculina. Unha viaxe que finalmente demorouse bastante no tempo e a esta hora podemos decir que este aeroporto de Vigo xa está a funcionar con total normalidade. Nunca na miña vida había visto Santiago con neve, entonces, pues bueno, foi un pouco así un shock. Moi bonito, pero é un caos. Estaba no cole
Aínda, es que nos deixaron sair o patio para poder ver a neve, sí. A xente o recorda así como un hito de historia de Compostela. Así é, iso é o que lembran moitos veciños de Santiago daquel 8 de xaneiro de 2010. Tal día como hoxe, hai 16 anos, estábamos aínda tentando recuperar a normalidade despois dunha mañá realmente de caos. Fíxense nas imaxes. A causa era a gran nevarada que tinguira de branco boa parte da comunidade e que, ademais, colapsou en concreto a capital galega. Comezou a nevar de noite e só nevou esa noite, pero abondou para que callara unha capa de neve de cousa de 5 centímetros de grosor. Era a mañá do 8 de xaneiro de 2010 e non se lembraba nevarada semellante en Compostela dende 1984. Acaso por esa infrecuencia colleu a cidade e os cidadáns desprevidos. Os que non patinaron tentando sair do garaxe tiñan serios problemas para circular. A capa de hielo que hai que non botaron sal pola noite se ve, entonces non damos pasado. É imposible que poda pasar se non se te encadena nesta pendente. Os accesos á cidade e a xiña quedaron paralizados. Daquela calculouse que o polígono do Tambre só conseguiran chegar ao 10% dos traballadores. Estábamos vos para estar en Rusia. Os vehículos ian quedando atravesados onde os levaba a inevitable patinaxe sobre o xeo. E logo moitos conductores decidían emprender camiño a pé, asumindo o risco de camiñar pola neve. Tampouco tiñan alternativa. Aquela mañá non houbo nin autobuses, non sale ninguno, nin taxis. No, tiene complicado acceder hasta aí. No centro urbano facían falta cadeas para circular. Aquela mañá perderonse as rebaixas, a prensa ou o pan. Pan non chegou, esperemos que cara a mediodía vaya chegando. Chegou un periódico. Malia que axudou o soliño, pasaron horas ata recuperar a normalidade. Mentres, tamén houbo tempo para guardar o mellor recordo daquela nevarada histórica. A onda de gripe remite en Galicia, con todas as farmacias están vendendo máis antigripais despois das festas e aconsellan prudencia antes de dar esa onda por superada. O que sí está en expansión é o virus sincipitial, ese que provoca bronquiolite nos nenos, aínda que os ingresos dos bebés por a súa causa son xa moi infrecuentes grazas ás vacinas. A onda epidémica da gripe mantén unha intensidade baixa e unha tendencia decrecente. Sanidade ofrece os datos da epidemia de gripe tras a análise da primeira semana do ano. Baixan as consultas en atención primaria e urxencias e os positivos nas probas que se fan en centros sanitarios. Na primeira semana do ano foron hospitalizadas 420 persoas con gripe confirmada. O que aumentou despois das festas é o consumo de antigripais en Galicia. O non aumentar as consultas pode ser por mor do resfriado común. Pero como entra en circulación a gripe B e o ano pasado houbo dobre onda, os responsables de saúde pública piden prudencia. O VRS é outro virus respiratorio sincitial que estamos agora mesmo en onda, entramos en onda na semana 50 e estamos pois todavía coa positividade aumentando. Ata antes da pandemia, o VRS só se estudaban nenos. As taxas de ingreso por bronquiolite en bebés diminuíron drásticamente desde que reciben a inmunización. En adultos, agora sábese que o VRS tivo o ano pasado unha taxa de ingresos en maiores de 80 de 13 casos por 100.000. O estudo Sincigal segue aberto para comprobar a utilidade de vacinar deste virus á poboación adulta. Os nenos volveron hoxe ao colexio e aos adestramentos e é precisamente xogando ou facendo deporte cando teñen máis risco de levar un golpe. É, por exemplo, partir ou perder un dente. É máis habitual do que parece e é moi importante saber como temos que reaccionar. Atendan. A rotura accidental de dentes en nenos é unha das urxencias odontolóxicas máis frecuentes. Distínguense varios tipos. O primeiro é a fractura da coroa, o que hai que inmediatamente é buscar os trociños de dente da coroa que queden. Normalmente a coroa se fractura por a mitade e hai que ir con os trociños ao dentista urgentemente. O segundo caso é a fractura da raíz, eso é máis complicado. Normalmente o dente parece máis longo que os dentes veciños e nese caso pode que este fracturada, o dentista o que decide. Terceiro caso é a
luxación ou incluso a subluxación. Tamén o dente sale, pero un chisquiño do que é o alveolo. En ese caso tamén o dentista o ten que volver a colocar e cerulizar. E o último caso que é a abulsión. A abulsión é cando todo o dente se perde, moitas veces cae ao chan. Cando o dente cae ao chan, o protocolo de actuación é moi sinxelo. Hoxe Adrián aprende o que tería que facer se, por exemplo, lle acontece iso xogando no recreo. O que hai que facer é coller o dente e ir correndo e metelo dentro dun vaso de leite. E o levas correndo ao dentista. O teu amigo vai a chegar sin o dente, pero ten un oco. Ves o oco? Pos o dentiño dentro, hai que presionar e despois vai poner unha retención, un ferriño para fixar o dente. Despois de presionar o dente para que volva ao seu sitio, a implantación asegúrase cunha férula. Precisamente para retener o dente e depois dar a medicación. É importante tamén recordar o de vacuna antitetánica. O tempo é un factor clave. As probabilidades de éxito serán maiores se acoden ao profesional en menos dunha hora. Moi ben, así. Seguro que saben vostedes de que película é esta escena que acabamos de ver, Conan o Bárbaro, pero tal vez non sabían que nela participou un actor galego, o eterno gran secundario Luis Barbó. Traballou con Clint Eastwood, Charlton Heston ou Schwarzenegger en máis de 200 películas. Este ano cúmprense 25 anos do seu pasamento, nós tamén nos recordamos. O protagonista neste 2026 é un secundario, un deses secundarios os que todos vimos algunha vez nun western, algunha película de terror ou nalgunha das moitas coproducións que Hollywood rodaba en Europa. Clint Eastwood coseu a balazos en Por unha presada de dólares. Fixo a personaxe de Barrios en Marco Antonio Cleopatra, dirixida polo propio Charlton Heston, que ademais lle axudou ca súa pronunciación en inglés. Foi un guerrilleiro en O vente o león canda Sean Connery e converteu a Arnold Schwarzenegger no temible Conan o Bárbaro. Moitos secundarios, moitos papéis, moitas películas, en máis de 200 o atopou de momento Josiño Araujo, un cineasta que prepara un documental sobre a figura de Barbó. Este tipo de secundarios que nunca teñen o recoñecemento que merecen, pero a través da súa filmografía podemos adiviñar a evolución do cine da época e bueno, pasa un pouco con Luis Barbó. Barbó será o título do documental que está xa en plena produción. Participan nel expertos, amigos e familiares porque Luís era fillo dun dos fundadores do Celta, Pepe Bar, e, sen embargo, un gran descoñecido para moitos. En Galicia só se conserva unha entrevista gravada con el, precisamente nos arquivos da Televisión de Galicia. Era o ano 91 e Barbó participaba no Bam Bam Club. Hablaban de unha película de Stanley Kramer, precisamente, que se estaba preparando para una voladura de un puente en Segovia. Y claro, yo cuando oí esto, se me ocurrió acercarme y eso lo pagan. Y dije, hombre, claro, naturalmente que sí. Barbó era un especialista, un forzudo, un acróbata, un malo de película que sabía vivir e sabía morrer. Bueno, he esperado toda mi vida este momento. ¡Cerdo! Bueno, por favor, comisario. Santiago amplía a súa oferta cultural coa inauguración do Museo Diocesano no antigo mosteiro de San Martiño Pinario, a carón da Catedral. O museo acollerá exposicións permanentes e temporais para difundir o rico patrimonio da Igrexa Compostelá. O percorrido pola mostra arranca con representacións do apóstolo Santiago ao longo dos séculos, segue con pezas religiosas procedentes da catedral e de varias igrexas da cidade, ata rematar nunha das xoias do barroco galego que é o retablo maior de San Martiño Pinario. Desexamos que este Museo Diocesano sexa un lugar vivo, un lugar para o estudo e a investigación, para a educación dos mozos e mozas, para o encontro entre crentes e non crentes, un lugar onde o peregrino poida comprender mellor a terra que pisa e onde o cidadán descubra que a súa historia está tecida de fe, de cultura e de humanidade. Pero o presidente da Xunta este museo reafirma Santiago como destino cultural. O presidente destaca que esta inauguración se produza ás portas do próximo Ano Santo. Estamos traballando xa para que o Xacobeo 27 sexa un motor para toda Galicia, non só para os sectores económicos que tamén
sino para todo o que supón o conxunto da nosa terra, baixo un modelo, insisto, respetuoso, fiel, sostible e que entenda o que é o espírito da peregrinación. O Museo Diocesano ampliarase con novas salas expositivas, o Xardín do Mosteiro e un obradoiro de restauración. Xa falamos neste telexornal da borrasca Goretti, dous titulares, aproveitando as imaxes en directo da Coruña, xa se superan os 120 km por hora de refacho máximo na costa coruñesa, en concreto en Cedeira, e ven así a neve xa comezando a derreterse na zona do Cebreiro. Mañá volveremos falar de aviso por nevaradas precisamente na montaña de Lugo. Queda moito para mañá, porque aínda durante a tarde os avisos, as zonas en avisos van ser importantes. Fíxense por fortes refachos de vento na costa da Coruña, en boa parte da provincia de Lugo, tamén na montaña de Ourense, por riba dos 80 km por hora, e hai unha noco tamén activaba un aviso por precipitacións no interior de Pontevedra e Met, precisamente é onde está chovendo con maior intensidade desta hora, nesas comarcas do interior da provincia de Pontevedra. A situación máis adversa, xa saben, no litoral norte, acción combinada do vento e do mar de fondo, un aviso que vai continuar ata o sábado, como sempre. Despois de Sevilla Información Deportiva, falamos de Goretti e falamos da previsión a medio prazo. Aceptamos vaca como animal de compañía. Iso foi o que debeu pensar este veciño de Lepe. Non é un chiste. José Antonio ten estes dous animais rexistrados como mascotas. Hai 2 anos convidárono a un almorzo e viu que os anfitrións tiñan 2 tenreiras acabadas de nacer preparadas para sacrificar. O ver o agarimosas que eran, pois decidiu salvalas do sacrificio e adoptounas. Tamén son moi tenros, aínda que imposibles, de adoptar como mascotas os cachorros de oso polar dun zoo de Hungría que están gozando da neve por primeira vez na súa vida. Nunca antes viran o que realmente é o seu hábitat natural. É a cara máis amable do temporal que está deixando nevaradas históricas no país, con capas de ata 40 centímetros de neve, lagos conxelados e temperaturas extremas. Con estas imaxes tan invernais, marchamos, así pechamos o Telexornal Mediodía. Vémonos mañá.